Hola, bo día, encantada de estar aquí outra vez. Bueno, y tamén Óscar Rey. Que tal, Óscar? Moi boas. Hola, que tal? Bo día. Bueno, vos son desos profesores que estades ao fronte desta aventura, non? Que vos leva agora a conseguir este premio a nivel nacional. Pois sí, bueno, se me permites que che corrixa, é un premio a nivel internacional. Foi un certame de cine, foi un festival de cine que, bueno, enterámonos de que tiñamos posibilidades de poder presentar algún dos traballos que estamos levando a cabo no instituto. Fixemos un curto, unha curta sobre a igualdade, pois a través da intelixencia artificial. A nosa intención pois era traballar como sempre, como estamos facendo na maioría dos traballos que levamos a cabo, pois a promoción de valores e a loita pola igualdade de xénero. E eu quitando vos mérito No, para nada. Este International Youth Film Festival, ¿no? Que foi donde gañaches en Plasencia, foi donde vos deron. Exactamente, tivemos 4 días ali, que se me permites, pois, unha organización estupenda, maravillosa, e íbamos ca idea, o noso premio xa era, pois, poder achegarnos ali e tamén amosar un pouquiño que é o que se fai nos centros rurais daqui de Galicia, e vamos, a experiencia coa que viñeron os rapaces foi maravillosa. Claro. Óscar, falamos en outras ocasións deste traballo, pero recórdanos un poquinho aos ointes que non estén o día, que non saiban de que estamos falando, bueno, en que consistiu o traballo que fixeches? Bueno, nós estamos nunha línea de traballo xa embarcados desde hai un ano que consiste en utilizar a inteligencia artificial para, de alguna maneira, promover valores educativos, non? O que fixemos foi embarcarnos nunha curta que o que fai é poñer voz aos reis católicos, século XV, a Calisto e Melibea, que son coñecidos na literatura clásica española, e 2 alumnos de Baio interactuando con eles, entrevistando aos reis católicos, preguntándolle pola igualdade na época no século XV, xa vos podes imaginar, e os reis católicos e Calisto me preguntando pola igualdade hoxe. Entón, a moradexa que sacamos é: avanzouse tanto realmente? Sí, avanzouse, pero o que deixamos sobre a mesa que ainda queda moitísimo que avanzar, non? Porque na conversa evidencianse pois eso, moitos problemas que hai tamén na actualidade relacionados coa igualdade. Como ben se dicía, Fina, para nós foi un premio estar ali, porque claro, 250 curtas de Irlanda, de Argentina, de Lituania, e despois moitas españolas, quedamos 60, pasamos ese corte, vamos a disfrutar da viaxe e resulta que chegamos ali e somos premiados. Bueno, pois eso foi o colofón a 4 días, pois xa vos digo, impresionantes. Os rapaces que foron, tanto Alicia como Enrique, pois quedaron pois cunha experiencia vital increíble. Fina, o premio é precisamente por eso, non? Por a promoción da igualdade, da non violencia. Exactamente. O premio concreto pois foi eso, para o documental no apartado da igualdade e o fomento da promoción de valores e a igualdade de traballar a igualdade de xénero entre os rapaces. Que se xa ten mérito gañar calquera premio en calquera ámbito, si é precisamente nesto, casi, bueno, pues gusta un poquinho máis. Hombre, por suposto, e ademais tendo en conta que traballas con rapaces que están en plena adolescencia e que son os que temos que formar para conseguir un futuro mellor. Eles son a nosa base. Entón, pois, intentar desde canto antes, pois, comentarlle cousiñas que temos que intentar que non se repitan moitas situacións que vivimos no pasado e que intentar pois mellorar a sociedade na que estamos. Eles son o mellor que podemos facer, penso. Non todo está, Óscar, mas eu tamén xa pensamos que non todos os coñecementos se imparten en clase, non todo é transmitir os cousiñas de teoría, digamos. A través de experiencias, neste caso, pois nos intentamos traballar coa intelixencia artificial, pois valores que lle van a servir evidentemente para a súa vida cotiá e que forman parte tamén da súa formación como persoa, quero dicir. Traballamos nesa liña. Claro. Óscar, non se pode tocar un tema ou utilizar ferramentas de maior actualidade, non? Que estamos coa inteligencia artificial falando todos os días, sempre con medo, e aquí pues demostrades que todo pode ser todo o contrario. Pois mira, ahora mesmo estamos abrindo outra espita polémica dentro un pouco para a Chefina. Estamos en 2 proxectos embarcados, já están presentados. Unha foi a casa
Fundación Manuel María, un traballo sobre videopoemas, e o que fixemos foi directamente utilizar a última ferramenta máis potente día que genera cancións. Claro, isto trae moitísima polémica no ámbito musical, pero claro, nós o que facemos é collemos un poema de Rosalía de Castro, non? Damoslle vida cunha canción que non existía, estamos vinculando a poesía, por exemplo, á música, facendo que os rapaces toquen a poesía de outra maneira. Non sei se me explico. Entón, ao final, o que estamos abrindo, incluso noutros, os rapaces están facendo estes días uns vídeos relacionados coa promoción do galego tamén, utilizando a inteligencia artificial, estamos abrindo campos importantes para eles e tocándoos desde a fibra que a eles lle chama a atención, que é utilizando estas ferramentas. As ferramentas, sí, eso falamos noutras veces, poden e deben ser utilizadas nun bo camiño e non ten por que haber ningún problema. Claro, bueno, todo se xa claro como se utilicen. Bueno, o seu día do libro, estaba pensando que hai uns días, hai unhas semanas tamén se falou dun premio literario que levaron, creo que foi en Xapón, e que a autora despois dixo que se apoiara, se axudara, non que se yo fixera inteligencia artificial, pero que si se apoiara nelo. Fina, cal é outro proxecto que dixo Carlos aí, que había un par deles, no, que estades traballando, cal é outro? Pois, bueno, un xo comentou o Óscar, que é o que presentamos xa hai uns días, que é para o tema de fomentar o uso do galego. Outro que estamos facendo aquí tamén no Instituto entre os rapaces tamén, empregando sempre ferramentas de inteligencia artificial. Presentamos hai pouquiño agora en Semana Santa para fomentar o mundo rural, traballando un pouquiño que era o patrimonio inmaterial que temos aquí na zona da Costa da Morte. E, bueno, comentáronos tamén outro que hai aquí pola zona de Baio, que é o de os premios Fouciño. Temos xa unha idea, pois teremos que ir modelando daqui a uns días para empezar tamén con eso. Aí hai que presentarnos senón un lote de curtametraxes. Claro, non tería moito sentido nun instituto daqui indo a todos os lados a non presentarnos aos premios Fouciño. Pois vámoslo a intentar tamén, vamos a ir, non sei, claro, efectivamente. A mí xa sabía que che iba a tocar a fibra. Claro, que o primeiro, cando me manden a lista de participantes, vou mirar o primeiro se estades aí. Aí miraremos. Óscar, Fina, parabéns a vos e parabéns aos alumnos, que Alicia e Enrique, ¿no? Creo que son os alumnos de cuarto de ESO que levaron adiante este proxecto. Unha experiencia maravillosa para eles, algo maravilloso. Eu, como che digo sempre, Josiño, é moi importante que poñades o foco xa non só no IES de Baio, sino en todos os institutos que se fan cousas maravillosas na Costa da Morte. Moitas veces, pois o que non se coñece, pois parece que non se fai, non? Pues, a educación pública fai moitísimo, de verdade. Nos neso estamos, e logo da 1 e a 1:15 estaremos en Cerceda, que estamos alumnos de Muxía lanzando un satélite e tamén vamos a estar ali con eles. Claro, moi ben, interesante tamén. Claro, home. Unha aperta grande, parabéns para vos e para o alumnado. Gracias a vos, veña. Chao. Chegamos a servizos informativos e logo continuamos vivindo a Costa da Morte.